Que tal, como están? Benvidos. Moito levamos falado deses 100 días que se acaban de cumprir de goberno de Compostela Aberta en Santiago e a verdade é que por parte da oposición falouse de falta de diálogo, pero o certo é que hai que chegar a algún acordo e xa están en marcha os contactos para negociar as ordenanzas fiscais. Así, o BNG mantivo hoxe unha reunión co partido de Martiño Noriega, mentres que o PSOE suspendeu o seu encontro para a vindeira semana e o PP emprazou o goberno local pro vindeiro mes. Aínda que pareza complicado, Martiño Noriega confía en chegar a algún punto de encontro. Que hai unha cuestión que resulta evidente, non? Que o feito de que seguramente hai cuestións filosóficas nas ordenanzas que colisionan ca política de ordenanzas que se veu mantendo estes últimos anos. Pero dito isto, como nos xa dixemos, a nosa vontade de manter contacto co conxunto dos grupos, independentemente que as posicións de partida podan indicar que hai máis lugares de encontro co PSOE e co BNG que co Partido Popular, pero sorpresas nos dá a vida, non? Así se expresaba o alcalde tras informar dunha xunta de goberno que non tivo temas de gran calado. Do que sí se deu conta foi do programa Compostela Móvese, que prevé un investimento de 140.000 euros para a creación de novas empresas. Serán axudas de ata 5.000 euros para novos proxectos empresariais e iniciativas de autoemprego. O programa tamén inclúe actividades de formación e obradoiros sobre temas como a creatividade, a estratexia empresarial e o liderado. Ademais, aprobouse o contrato de cesión de 2 vivendas no barrio de Fontiñas para a Asociación Aspas para persoas con discapacidade intelectual. Doutra banda, deuselle luz verde a unha licenza para a construción dunha nave comercial para produtos agroquímicos. Por último, rexeitouse un recurso presentado polo Centro Cultural Xoán 23 pola denegación da exención do imposto de obras por uns traballos de remodelación que se levaron a cabo no albergue. Segundo explicou o alcalde, foi un problema de forma o que motivou que tivera que pagar a taxa. Un acordo do goberno saínte polo cal o Centro Cultural Xoán 23 tiña que pagar un inicio por unhas obras que está a desenvolver e diante dese acordo que creo que foi de abril, maio deste mesmo ano presentaron un recurso. A Xunta de Goberno entende que o recurso non ha lugar. Hai un informe no cal vencella que a persoa, a entidade xurídica que presenta o recurso non está exenta, entón reafirmámonos no que foi o acordo do goberno saínte de cobro do ICIO polas obras, non? E tras esa xunta de goberno, Martiño Noriega continuou coa súa rolda de contactos con alcaldes da comarca. Se onte se reunía co rexedor de Brión, hoxe tocoulle encontro co seu homólogo de Oroso, con Manuel Miras. Continúan os contactos entre o Concello de Santiago e os municipios da nosa contorna. Xa se creou unha mesa de traballo entre Compostela e AMST na que se están a concretar políticas de colaboración e abordar as municipalizacións dos servizos de agua dos concellos veciños. Onte, ademais, Martiño Noriega mantivo un encontro co rexedor de Brión, con quen tamén abordou problemáticas comuns como o transporte metropolitano ou os servizos de emerxencias. O alcalde compostelán recoñecía que a Brigada de Obras de Brión é un exemplo a seguir e afondaron en posibles vías de colaboración neste eido. Este mediodía a reunión foi co alcalde de Oroso. Noriega explicaba pouco antes do encontro que con este concello os problemas compartidos son semellantes, ca peculiaridade da estreita relación que se mantén entre Sigüeiro e as parroquias do norte de Santiago. Supoño que haberá tamén prestación de servicios compartidos. Hai das parroquias da zona norte da cidade hai unha relación moi intensa con Oroso porque moitas veces teñen determinados servicios máis cerca en Oroso que en Compostela. Que nos poñemos a falar de moitas das parroquias do rural norte. E mentres as augas están revoltas no PSOE de Santiago, despois de que onte se elixira a Alfonso Tourís para dirixir o comité local nunha votación que estivo chea de polémica. A outra candidata a dirixir os socialistas composteláns, Mercedes Rosón, impugnou esta decisión porque, segundo explica, a candidatura non se presentou en tempo e forma.
A ruptura no seo do PSOE de Santiago segue a ser unha realidade. Onte celebrábase unha asamblea para escoller o novo secretario xeral da Agrupación Socialista e, como se prevía, estivo rodeada de polémica. A candidatura proposta pola xestora que ata agora estaba á fronte do partido, unha lista encabezada por Alfonso Tourís, gañou a aspirante Mercedes Rosón con 134 votos fronte a 94. A que fora edil con Xosé Sánchez Bugallo denuncia que a lista oficial non se presentou en tempo e forma e por iso que a exconcelleira impugnou ante todos os órganos do partido a decisión que, segura Rosón, pon o PSOE compostelán nunha situación moi preocupante. Nos colocan a todos, non só a nós, senón a toda a militancia, a toda a agrupación, a todo o socialismo de Compostela, pois nunha situación realmente preocupante, non? Polo tanto, nós o que fixemos esta mañá foi presentar unha impugnación a todos os órganos do noso partido para impugnar esta candidatura porque entendemos que é absolutamente ilegal. Ao mesmo tempo tamén pido eu, porque asinei o escrito, que se depuren responsabilidades á mesa, porque, dende logo, non cumpriron o que marcan claramente o regulamento de asambleas. Acompañan a Tourís na nova directiva Elena Borrás, Silvia Iglesias, María Luisa Fungueiro, Abelino Míguez, Mariana Camba, Gonzalo Diz, Javier Bouzas, Miguel Acuña e Manuel Pérez, entre outros. En esta xornada chegámonos á Praza Roxa, onde está instalado o stand da campaña Compra no teu comercio de Santiago, unha iniciativa da Federación de Comercio da Coruña en colaboración coa Xunta e que pretende incentivar as compras de proximidade. Co obxectivo de concienciar o consumidor das vantaxes de mercar no comercio do barrio e minorista, a Federación de Comercio da Coruña ten en marcha a campaña Compra no teu comercio de Santiago. Así, a través dunha tarxeta de fidelización, o consumidor terá grandes vantaxes. A tarxeta ten os que se adhiren teñen que facer un 3,5, digamos, por 100 de descuento, é dicir, 100 euros serían 3,5 e tal. Entón, iso vai revertindo, a primeira compra non se fai, pero depois se vai acumulando a tarjeta para ir aos outros comercios. Entón, estamos sempre cambiando compras, non? A campaña conta cunha páxina web na que podemos ver os comercios e os produtos que están adheridos á iniciativa. En Santiago a campaña está a ser todo un éxito. En Santiago vai moi ben, me parece que hai cerca de 250 comercios e tarxetas deben ir por 2.000, non? Ademais da web, Comercio Galicia conta tamén cunha aplicación de móvil de balde para iOS e Android. A iniciativa conta co respaldo da Dirección Xeral de Comercio. Mais cousas, o programa Erasmus, que promove a mobilidade de estudantes universitarios por Europa, recibe hoxe o Premio Internacional Grupo Compostela Xunta de Galicia. Recoñécese así o seu traballo en prol dos valores europeos. Esta mañá anunciábase nunha rolda de prensa celebrada na Cidade da Cultura a entrega do Premio Internacional Grupo Compostela Xunta de Galicia, que recae no programa Erasmus e que se ia entregar ás 8:30 nun acto no Colexio de Fonseca. O galardón recae neste proxecto que cada ano promove a mobilidade de milleiros de estudantes universitarios por Europa, potenciando así tamén os valores comuns entre os distintos países. A Universidade de Santiago leva recibidos máis de 6.000 alumnos foráneos, mentres que rondan os 5.000 os que saíron cara a outras institucións académicas europeas. Ademais, o programa Erasmus, agora na súa versión renovada como Erasmus Plus, comparte algúns dos valores que entraña o Camiño de Santiago. Unha ruta de aprendizaxe do que é ser europeo, dos valores compartidos e da riqueza das diferenzas culturais a través da mobilidade de estudantes universitarios polo mapa de Europa. E ese é tamén o segredo do seu éxito. Artellar unha idea de Europa a través da vivencia compartida da diversidade que entraña este continente, unha experiencia que en de potenciar nos estudantes as súas habilidades e talentos. Na mesma liña se expresou o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, que destacou o papel relevante que o programa Erasmus ten no desenvolvemento dos valores europeos e da calidade na educación superior. Este premio que outorga a Compostela Grupo de Universidades xa recaeu noutras entidades como o Colexio de Europa ou a Canle Europea de Noticias Euronews.
A Consellería de Traballo segue a poñer en marcha os seus obradoiros de emprego en diferentes vilas de Galicia. O que está en marcha en Boqueixón e Vedra conta con 20 desempregados e cun orzamento de 180.000 euros. Os programas mixtos de formación e emprego abertos por primeira vez aos menores de 30 anos contan cun investimento total de 15 millóns de euros e permitirán a posta en marcha de 77 obradoiros nos que participarán máis de 1.500 alumnos. E o que da verdade importa nestes momentos na nosa comunidade é mellorar a empregabilidade dos galegos e das galegas e ter unha oportunidade mellor para abrir as portas ao mercado laboral aos galegos e as galegas. E, polo tanto, este investimento é o compromiso do Goberno da Xunta de Galicia, que neste ano 2015 incrementa nun 50% o seu presuposto ata chegar aos 15 millóns de euros nunha fórmula que xa se ten demostrada que é boa para os galegos e as galegas que teñen a oportunidade de prepararse aquí, nos obradoiros de emprego, e mesmo tamén que dar resposta a proxectos e servicios que dende os concellos queren levar adiante para os seus veciños e veciñas. Os concellos de Boqueixón e Vedra están a participar nestes obradoiros de formación e emprego, iniciativa que vai repercutir na realización de obras e servizos en beneficio da comunidade. Distintas actuacións de humanización de todo mobiliario, sobre todo pois urbano, de distintos núcleos de población, e emprender de alguma maneira pois un programa de embellecemento e humanización pois dos nosos núcleos e das nosas aldeas para poñelo, é dicir, pois máis atractivo, poñelo actualizable, poñelo pois máis bonito. Por lo tanto, en resumen, en definitiva, pois é mellorar o noso entorno e mellorar sobre todo tamén a empleabilidade tamén dun sector de poboación, xa que se insertan no mercado laboral pois 20 personas máis 5 profesores, un total de 25 personas entre Boqueixón e Vedra, por lo tanto, pois tamén é un programa que busca a mellora na empleabilidade. E temos alquilada, que onde estamos traballando, nunha nave, nunhas antiguas naves de carga do ferrocarril, que o queremos é, en pouquiño tempo, convertirlo nun centro sociocultural importante, entre un centro sociocultural e un auditorio, unha cosa polivalente que nos permita, pois, desde un concerto dunha banda, unha obra de teatro ou calquer tipo de actuación sociocultural. Estes obradoiros de formación e emprego queren ser tamén a posibilidade para esas persoas que teñen máis complicado acceder ao mercado laboral. Dando a maiores un paso máis neste compromiso, sabemos que hai persoas na nosa comunidade que por unha razón ou outra están a pasar unha situación difícil e están ao borde da exclusión social e, polo tanto, teñen unha oportunidade máis difícil para atopar un posto de traballo, para entrar no mercado laboral. Nese compromiso que estamos agora a levar adiante nesta convocatoria do ano 2015 foi que preto dun 25% de estas persoas que van a ter a oportunidade de traballar nun obradoiro de emprego, de formarse e traballar, sexan persoas que proveñan directamente da renta de integración social e, polo tanto, eso é avanzar en darlle unha mellor oportunidade a aquel que hoxe o ten máis complicado co resto das persoas. Todas as persoas que participen nestes obradoiros de formación e emprego rematarán a experiencia cun certificado de profesionalidade que está homologado no resto de España. Falamos agora da polémica xurdida no Concello de Teo por mor da suba do IBI nun 25%. Dende o Goberno aseguran que non se vai notar nos recibos da cidadanía, pero na oposición fan unha comparación con Santiago. O Concello de Teo celebrou onte un pleno que estivo marcado polo proceso de municipalización da auga da traída e pola suba do IBI. Esta última cuestión a que causa máis controversia na oposición, xa que o gravame pasa do 0,44% ao 0,55% cunha suba do 25%. Dende o PPTense consideran que é un imposto demasiado alto se se compara, por exemplo, coa capital galega. É innecesaria esta medida e, ademais, dende o Concello non se trouxo ningunha proposta económica, é dicir, non sabemos que supón esta medida, non sabemos que implicacións ni que complicacións ten. O único que sabemos é que o ano que ven, en 2016, o tipo de gravamen que se iba a aplicar era do 0,44 e sobe ao 0,55, é dicir, sobe un 25%. Isto supón que o tipo de gravamen agora en Teo pasa a ser o máis caro da comarca, máis caro incluso que Santiago, e non podemos comparar os servizos que ten a cidade de Santiago cos que temos os veciños de Teo. Dende o Goberno local aseguran que os cambios non se van notar nos recibos da cidadanía. En canto á municipalización da auga, os populares tampouco acaban de ver claro.
O que sí ocorre é que me parece que estes días os anuncios que se están a facer por parte das alcaldías, bueno, pois están a ser certos cantos ao ceo e que tamén en Teo estamos sendo pois unha especie de maqueta na que se mira como van evolucionando os proxectos e en función do que pasa en Teo despois se verá o que se fai noutros lares, non? Vimos estes anuncios, por exemplo, da municipalización da auga e automáticamente coñecimos que en Santiago non se pode facer porque o contrato pois aínda non remata. Falamos agora de fútbol. O Somozas, o colista da clasificación, visita o domingo o estadio de San Lázaro. Será recibido pola SD Compostela, que non está moito mellor. É o penúltimo clasificado da táboa, con 3 derrotas, unha vitoria e un empate. Iso si, o adestrador está convencido de que chegarán a estar nos postos altos da táboa clasificatoria, porque ve como o seu equipo medra cada día. Dixo Iñaki Alonso que para él esta é unha situación anecdótica. Seguimos, yo creo que creciendo y el objetivo es crecer muchísimo más. Nosotros anecdóticamente estamos ahí abajo, pero yo sigo con la misma ilusión que arranqué la temporada en cuanto a que nosotros vamos a ir para arriba seguro. La otra es el equipo, construcción del equipo, ser cada vez más equipo. Yo después de lo del otro día veo al equipo cada vez mejor, dando esos pasos. Y la última, que es la más importante, es el atreverse, dar el paso de ir a por las cosas, el ser protagonista del juego, el ser protagonista del partido, el ir a por el partido. Ya nos lo demostró en Copa Diputación. Yo creo que es un equipo que tiene jugadores que además que juegan bien, o sea, que tiene jugadores con capacidad de juego, tiene jugadores cedidos del Lugo, jugadores importantes además, tiene jugadores 4, 5, 6 del año pasado y ha fichado pues centrales como Antonio, que vienen del Racing de Ferrol y demás, que le dan poso, le dan experiencia. E dos deportes, imos xa botar un ollada a nosa axenda cultural para que vexan algunhas propostas para o seu tempo de lecer. E atendemos agora como estará o tempo de cara a esta fin de semana, unha información que recollemos de... Mañá sábado teremos os ceos pouco anubrados ou despexados con néboas matinais na provincia de Lugo. As temperaturas estarán sen cambios ou mesmo con lixeiros ascensos. Os ventos soprarán do leste con intervalos de moderado no terzo norte e frouxos variables no resto. O domingo agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, con algunhas nubes no extremo norte. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentres que as máximas non experimentarán cambios. Os ventos soprarán do nordés en xeral. En canto luns continúa a estabilidade con ceos pouco anubrados ou despexados. As temperaturas continuarán máis propias do verán e o vento soprará feble do leste.
Mañá continúa a estabilidade cunha xornada de ceos despexados e temperaturas máximas altas pro outono. Así continuaremos con 25 graus e vento variable feble. O domingo desfrutaremos dunha xornada máis de verán que de outono con ceos despexados toda a xornada. As temperaturas manteránse sen cambios, cunha máxima de 26 graus e unha mínima de 14. Continúa o bo tempo cara ao luns con ceos despexados toda a xornada. As temperaturas continúan altas con mínima de 12 e máxima de 26 graus. Ata aquí o repaso desta xornada. Seguiremos con outro repaso na fin de semana do que foron as noticias máis destacadas destes últimos días no semanal Compostelán e volveremos xa con estas novas, con este espazo informativo no vindeiro luns. Graciñas por atendernos e que pasen boa fin de semana.